Mister, que se sinte neste momento? Bueno, pois moita alegría, Lem, como te podes imaginar. Ser partícipe, aínda que sexa nunha porcentaxe baixa da alegría de todos estes rapaces, pois merece moito a pena. Fai unha confesión, ti notaste o equipo nervioso, agarrotado? Sí, nin hoxe, o sea, hoxe e as últimas semanas, cando máis preto víamos o título, máis nerviosos estábamos. Era difícil de xestionar. Do mesmo modo, eu entendía, dixenllo eles, que para min o premio non é o final, o premio é o camiño, é disfrutar. Entón, todas estas semanas que estábamos tendo de ilusións, de entrenamentos pois, con demasiada alegría, por así dicirlo, tamén é parte do premio e quería deixalos disfrutar arriba de todo da Liga da Costa, disfrutando das vitorias. Por eso, non en ningún momento intentei limitar eso, que disfrutasen e que hoxe que fose o que Deus quixera. A boliña resistías a entrar, pasaban os minutos e non daba chegado, era mellor celebrar na casa que celebrar no outro sitio, non? Sí, ao final é o que dicen os rapaces ao principio na charla prepartido. Isto non é unha final, nós, aínda que hoxe non gañáramos, a Liga iba a caer de madura, prácticamente imposible que non a gañáramos, pero tiñamos o acicate o premio de poder facelo na nosa casa diante de toda a xente e ter un diña máis de festexo. Gracias, por suposto, ao Volantes que accedeu a poñer o partido sábado, pero xa vistes que competiu hasta o final con todo. Xa se podeste notar antes, pero se velo en primeira persona, non? Esa ilusión que hai moita xente que tiñan moitas ganas de... Moita, eu ver a rapaces que son homes, chorando de alegría por conseguir isto, pois encheme de o maior orgullo que se me pode presentar diante. O sea, prefiro 1000 millóns de veces isto a calquer outro premio de outro sentido. O sea, é unha categoría humilde, a Liga da Costa, pero sabemos a presión que hai nos partidos, o traballiño que levamos todos detrás, e a emoción dos rapaces reflejan. Moitas gracias, mister, enhoraboa. Moitas gracias, Lema, por todo. Mata, que sintes? Nada, increíble, un ano espectacular, sobre todo con amigos de que levamos 15 temporadas xuntos, e ao final non é o mesmo conseguirlo con eles que con outra xente. Entón, foi un ano espectacular, enormemente agradecido a todos e sobre todo pola xente que leva peleando para que conseguiremos isto. E nada máis, e gracias, Lema. Simplemente unha cousa, sería máis fastidioso ser celebrar no outro sitio? Non, eu creo que tiña que ser así, este ano tiña que se dar así. Se non ganáramos hoxe, tiñamos ainda 4 oportunidades máis, entón íbase dar. O que pasa é que hoxe tiña que ser o día, e así foi. Custou pouco, non? Custou bastante, hoxe non xoamos ao noso nivel, pero bueno, era un día que a xente estaba nerviosa, moita xente no campo e ao final o importante é sacar adiante que ganamos. A última, a quen lle dedicamos? A todos os do Castriz que levan vindo tanto aos partidos de fora como aos de dentro apoiándonos cando descendemos, cando volvemos a ascender, entón toda esa xente que estuvo sempre ao noso lado. Gracias, campeón. Veña, gracias a ti. Toño, temos que contarlle a xente o que se sinte neste momento. Unha alegría enorme, esta xente merece por tanto tempo e tanto esforzo e tanto sacrificio, directiva, xogadores, corpo técnico, todo merecen, así que por fin, sufrindo, que senón non é o Castriz, encantados, contentísimos. Pero había momentos que dicía eu, mi madre, isto vais a celebrar noutro sitio, non aquí. Sí, pero mira, este ano foron moitos partidos así, sabemos sufrir, sabemos levar o partido onde queremos, a verdade que hoxe foisenos demasiado largo, pero aí tuvemos, hasta o final. Por tanto, feliz, non? Moi contento por estar aquí este ano con esta gran familia e merecen estar en primeira e ojalá sea por moitos anos. Esa se ve que están disfrutando, eh? Sí, hoxe creo que vai ser largo, creo que vai quedarse cativa Santa Comba, pero merecía moita pena isto. Moitas gracias, amigo. A ti, gracias. Sebas, que sinto ganar este partido? Eu creo que ainda non creo. Despois do partido que vivimos é impresionante, ganar no último minuto é increíble. Custou moito traballo. Normalmente pensabas que se podía non ser o día? Sí, falamos toda a semana, pero o ambiente que se criou foi espectacular e tiñamos a posibilidade que non podía ser, que posiblemente non ganáramos. Moi nerviosos todo o partido, non foi a verdade o noso mellor partido, pero... ¡Vale, Sevilla! Pero ao final conseguimos, eu creo que merecidamente. Quizá ao largo das semanas demostraba moita ilusión que tiñas neste partido. Sí, moita ilusión, moitos anos intentando facer isto, pero bueno, ao final conseguímoslo, todo xente na casa, bueno, unha alegría moi grande. O momento supoño que moi feliz, moi feliz, a verdade que ainda non se mira, non o creo ainda. Neste momento, canta cordas? Da miña familia, da miña muller que me apoiou sempre, moitísimo. De todos os meus compañeiros, de meu irmán que xogo aquí, de moitísima xente.
desexamos moito ánimo, enhorabuena. Moitas gracias, Lema.